quedara visto. Sporting Lameiro. Estou destrozado, amigos. A desgraza máis grande que lle pode pasar a un home acaba de pasarme a min. Non ten nada que ver coa familia, nin cunha enfermidade terminal. Quen me dera, carallo. Que va, isto é 3.000 millóns de veces pior. O Sporting Lameiro, o noso equipo de fútbol, está condenado a desaparecer. Pepucho era o presidente, non era? Pois sabía que matar a Pepucho. Sacrificado ben sacrificado, como aos porcos. De camañas con eso, Puscas. O mal xa está feito. Pepucho non fixo máis que seguir as tradicións dos presidentes dos equipos de fútbol. Pedir cartos, gastalos ao tolo e non devolvelos. Algo máis faría. Porque cando molestou neste país que un presidente dun equipo de fútbol roubara? Cando? Si isto é normal. Entendes? O que pasa é que tomaron con nós e non sei por qué. Home, algo comentan por aí de non sei que de Facenda, que se 1 millón por aquí, outro 1 millón por alá, bueno, calderilla. Pero, sabedes o que había que facer? Borrón e conta nova. Iso mesmo que van facer con nós. Borrarnos do mapa para sempre. A non ser que renazamos das nosas propias cinzas, como a ave Félix. Que estás dicindo, Moncho? Pensadeo ben. O Sporting de Lameiro desaparece, non? Vale, hasta aí vale. Pois 3 socios fundadores, 3 intrépidos homes con visión e iniciativa, crean un novo equipo. Un equipo novo, sí, unha entidade saneada que se chame Sporting de Lameiro. Se me puxeron os pelos de punta. Nunca tuve unha idea tan boa. Un equipo novo que se chama do mesmo xeito. É perfecto. Claro. E agora só nos toca elixir presidente e punto. Non, home, non. Para isto non fai falta nin discutilo. Só hai unha persoa no mundo que poida ser presidente do novo Sporting de Lameiro. De veras, Puscas? Home, claro. Parece que todos estamos pensando no mesmo tipo. Alguén cabal, preparado e, sobre todo, que leve o Sporting no corazón. En 4 anos estamos en segunda B. Xa te digo ali no Couto contra o Ourense. Xa verá, que aí a Champions, Bueno, vais enterar a Abramovich. Pero ti non terás xa cousas bastantes na cabeza como para meterte agora neste lío, amiño. Pero que lío, cariño? Non é lío ningún, todo o contrario, entendes? Isto vai colocar esta familia onde se merece, nas altas esferas de Lameiro. Vale, pois, sendo así... Pero ti estás seguro que te van elixir a ti? Pues sí, bueno, tiñas que ver como me aclamaban na de Puscas. Era unha aclamación popular. Esta tarde é o nomeamento oficial. Bueno, vai sacando o abrigo de bisonte que xa che estou vendo ali no palco. Bueno, xa sabemos que todo isto é un mero trámite que non habría nin por que facer, pero, bueno, para que sexa oficial, cada un dos socios ten que escribir aquí no papeliño o nome do futuro presidente, vale? Vale. Veña. A votar. Aquí tens a funda. Veña. Perfecto, ala. Xa está, Agora, recollida de votos e imos proceder ao reconto oficial. A ver... Moncho, un voto. Puscas, outro voto. Puscas. Pero que está pasando aquí, Lino. Pero vamos a ver, como que Lino? Non quedamos en que eu ia ser o presidente. Non digas barbadas, Puscas. Quedou moi ben falado que tiña que ser eu o presidente. Que non sei onde carallo foi o voto ese o de Moncho. Ai, non sabes. É ben gracioso, Lino. A ti tamén, Puscas. Pero que comedia é esta, home? Non quedáramos en que o presidente tiña que ser eu. Como vai ser ti o presidente, home? A ver, a favor del presidente. Nada me intelecto. Animal. Tiene presidente. É o máximo tipo reventar. Acoitelado polas costas polos meus propios amigos, Traidores, home, serán traidores. Queren guerra? Pois van a ter. Acordamos para mañá unha nova votación. Unha segunda volta, como na UEFA. O que non saben é que teño unha arma secreta preparada. Que pasa, campeón? Nada, aquí, pinchando. Alégrome. Mira unha cousa, teño unha noticia caralluda para ti. Que? Varme subir a pá? Home, que pague nin merdas desas. Que va, algo moito mellor. Acabo de facerche socio do novo Sporting de Lameiro. Que me dis? Sporting que? Sporting de Lameiro, home, o equipo de fútbol de aquí. Como? Temos un equipo de fútbol? Así como Depor máis como Celta. Guau, que guai! Oh, lele! O contacto que ten o meu Kevin coa realidade
é moi limitado. Pero moito, Tivenlle que explicar o asunto desde o principio. Bueno, agora o que temos que facer, como bo equipo de fútbol, é elixir presidente. E ti, como socio, tes dereito a voto. Oxe, xa, que vai ser presidente quen eu diga. Efectivamente, é Quilicua, pilláchelo, que tan espabilado ese. Veña, fillo, dilles por que queres participar nesta aventura. Dille lo que significa para ti o Sporting de Lameiro, Vale, desde que era bebé levo as cores do Sporting Lameiro no meu corazón. Por iso para min é unha grande honra ser socio deste equipo recién nacido. Renacido, vale, está moi ben. Admitido, non? Veña, a votar todo Dios. Veña. A ver, Pustas, vai. Vota aí. Vai o meu. O meu xa estaba. Kevin. Ahora escrutinio. Veña. Moi ben, Veña. Moncho, un voto. Puscas, un voto. Vale. Lino, un voto. E agora o definitivo, Ajá. Este voto é para Kevin. ¡Sí! ¡Sí! ¡Presidente! ¡Presidente! Quen contaba con que o meu fillo fose tan imbécil? Home, sí, xa sei, todo o mundo. Pero, canto máis confuso estaba o tema do novo Sporting de Lameiro, sucedeu algo que botou un chisco de luz sobre o tema. A ver, Moncho, a ver. Que é o que fai o presidente dun equipo de fútbol? É que vai facer dun Anselmo típico, estar ali no palco sentado todo o día, veña a fumar puros, fichar cracks, ir por aí co equipo de hotelazo en hotelazo. Moncho, non te quedes coas minudencias, caramba. Non, señor. O presidente dun equipo de fútbol é como dianteiro centro, entendes? É quen remata a xogada. Sí, home, sí, que vai baixar lendoiro que non saliu nin ir... A ver, Moncho, que hai que explicarcho todo. Atende. Estamos no último minuto. Necesitamos un penalti. Que faz? Que vou facer o que fai Ricky? Ainda non notou a defensa, ainda está no medio do campo e xa se está tirando... Aténdeme ben. Non, señor. O que faz é coller o árbitro e levar un caballé. E quen fai iso, Moncho? Quen fai iso? O presidente. Quen se encarga de negociar cos bancos para conseguir os créditos e fichar os crápulas brasileiros? O presidente, Moncho. Quen negocia coas televisións? O presidente. Moncho, faime caso. O Sporting de Lameiro necesita un home con recursos, un presidente que teña contactos, cartos. Moncho, non te explico máis. Se és listo, sabes de sobra quen tes que votar. Que tan sensato é don Anselmo cando quere. Eu soñando con ser presidente. Vai, por Dios. Pobre de min. Ten razón don Anselmo, Un presidente ten que ser, eu que sei, alguén de carto, Xente de carto que saiba a fumar, Montecristo e coivas, non puros e farias cativeiras, Eso é. A verdade é que mellor así, claro que sí. E os mortos de fame de Lino e de Puscas, ala, a grada cativeira. Ali a barandilla, que é onde teñen que estar eles. Alá vai, a festa da democracia. Votando. Veña, vai Kevin. Agora, veña, procedamos co escrutinio. Eu, a falta dunha man inocente, propoño unha man ignorante. Que sexa Kevin quen dirixe o reconto. Ai, sí. Isto vai estar moi disputado, A ver, o primeiro, don Anselmo. Eu, desde logo, que rara é a xente. Votarme a mí. Ui, agora isto sí que vai estar, O Chino Yun, un voto. Chino Yun. O Chino Yun. O Chino Yun. A ver, como co Chino Yun? home, convenceunos don Anselmo, é que a conexión asiática é necesaria, Moncho. En canto a patrocinio non ten rival. Ti sabes a camiseta que imos ter, chaval? Non sei, non teño nin idea. Polo visto, na candidatura do Chino Yun vai don Anselmo de tesoureiro, Puscas de adestrador, Lino de relacións públicas e o meu Kevin de recolle pelota. Mala chispa os coma a todos. Eso sí, O que non podo negar é o asunto das camisetas. Que chulada, pero que chulada, Mirade para aquí.
Os dragóns de Lameiro. Lameiro Dragons. En 4 anos estamos xogando en Old Trafford, o teatro dos soños. Sporting! Sporting! Mas que nos falta botar lume pola boca. A peor inimiga da miña mellor amiga. Non sabedo o disgusto que levei, amigos. Resulta que onte veu pola casa a Ramona Comaneche, unha criatura extraordinaria, fora do común. O caso é que ela e a Elvira empezaron a falar das súas cousas e... ao principio ia todo ben. Pois unha cousa que tamén me apetecía facer é facer puenting. Como lle chaman puenting en galego? Ponting. Non temos palabra para iso. Ah, non, e aquí non se tira xente desde pontes con cordas. Sí, en Lameiro hai polo menos 4 que se tiraron unha vez desde o ponte do río Regato. Como unha vez? Non repetiron, non lles gustou. Non, porque se tiraron ca corda atada ao pescozo. ¡Suicidio! ¡Qué simpático! Ai, que malas somos! Moito me gusta falar contigo, E a mí contigo, filliña. Moi ben o pasamos. Tiraronse con Ai, pescozo. Mira, vou ir botando as patacas no lume porque Moncho debe estar ao chegar. Queres comer con nós, non? Ah, non podo, mamá Elvira, Hello. sinto moito. É que me invitaron a comer. Invitoume unha señora moi simpática que coñecín onte, de verdad. É moi simpática, chamase Carmucha. Carmucha. Unha loira gordecha con gafas de pasta. Esa mesma Carmucha. E aí estou pou o conflito. Fora da miña casa, desagradecida, descastada! Que fixen? Que fixeche? Non te paga la inocente, ben sabe lo que fixeches! A Jortoiro Transilvano! Pero que eu non entendo nada. Entendes, carallos, entendes? Fora daqui, se non queres que che parto o lombo! Xudas Iscariota! Fora! Pola conta que me ten, decidín quedar á marxe desta controversia. Así é todo, e dijo sen tomar partido, Eu penso que era bo que falasedes como amigas, Nada de amigas nada. Inimigas a saco. E digoche máis. Non hai peor inimiga que a amiga que se fai amiga da túa peor inimiga de sempre. Amiga da amiga da inimiga. Descansa, Kevin, descansa, que ese silogismo non está ao alcance dos nosos intelectos. Nin xuntando a cabeza de Albert Einstein, cando o seu primo malvado Frank Einstein farían unha máquina de pensar tan poderosa como a mente da miña Elvira cando está cabreada. Así é todo, Ramona, dame pena. Sí. Eu botaría unha man, de 1000 amores, pero se o sabe Elvira, mátame. Mátame vivo. Bueno, a ver se atopa alguén que agíe como é debido. A verdade é que non entendo nada. Botoume da casa a perro sin eu facer nada de nada. E eu quería que era miña amiga. Erades amigas, Ramona, erades amigas. Vamos a ver como te explico. Si ti queres ser amiga de Carmucha, tens que ser inimiga de Elvira. Pero que eu non quero ser inimiga de ninguén. Mal, pode ser, tens que ter inimigas. Tens que ter inimigas, porque senón non se sabe de que lado estás. Ou non, claro, carallo. Pero que buscas si tes inimigas? Eu non teño inimigas, pero teño un inimigo, Amancio, o de Bar de Amancio, que é a miña competencia. E a ti, Lino? Por suposto, o cura da parroquia. O cura, pero o cura por qué? Por qué? Porque cae de caixón, Ramona. Non hai dereito que eu teña que ler as cartas da xente para enterarme das cousas, mentras el obtén a mesma información simplemente a través do confesionario. E din máis, e lelle as cartas dos coris. Eso é o intrusismo profesional. E papá Moncho, tien inimigos? Por favor, ese vítima. Esa é unha mía soia, home. Pero se non ten a suficiente categoría para ser enemigo de ninguén, por favor. Moncho está no mundo por estar. Calquer día coño un acorde, bota o pescozo e májase pola ponte do río Regato como aqueles 4 infelices. Acórdate de la gloria. Vai. Terei eu falta de inimigos, tendo amigos como estes. E digo yo a cousa, Ramona. Cantos máis inimigos tes, máis importante. Se non mira do Marcelo, é tan poderoso que ten inimigos máis alá da comarca dos Aires. Ven de personaje, que é inimiga do seu propio fillo. E por algo se nos caracteriza os de Lameiro, Ramona. Por algo se nos caracteriza. Por ter os peores inimigos do mundo, entendes? Esa manda de ruíns e indesesables que son os de Choupanentos. Choupanentos, mal rayo fenda. Ai, nenai.
Vas aprendendo. E non vai aprender. É lista como un gallo. E diredes vos, pois aquí remata o conto. Ramona pasouse ao lado de Carmucha e agora Elvira ten unha nova inimiga. Error. Na guerra non hai que dar nada por seguro. Pois dixo a golosinas que a Ramona encargoulle uns pasteles para levarlos a Carmucha. Sei que andarán agachando isto. Bueno, a min tanto me ten, eu xa sabes que neste conflito son neutral, como a Suecia. Ajá, Carmucha, mira o que tardou en chamar. Hola, Carmuchiña, dime, conta. Pois sí, boteina da casa. Sí, porque estaba collendo moitas confianzas esa rapaza. E ainda lle falta moita categoría para tratar conmigo. Sí. Non, pois leva a amiga que a min fasme un favor quitándome de enriba, Carmucha. Sí, muller, tamén cho digo. Pero ala ti, que xa sabes o que di a Biblia. Dime con quen andas e te diré quen eres. Sí. Pois ala, un bico para ti tamén. Boas noites, Carmucha. Ala. Xa que mate. Rabea, Carmucha. Vistes? Carmucha ataca por sorpresa facéndose amiga de Ramona. Entón Elvira reprégase agardando a que Carmucha, confiada polo éxito da súa ofensiva, lance un ataque relámpago pouco planificado. Entón, zas! Elvira contraataca con toda a forza do seu lerchismo e derrota a Carmucha. Que gran estratega é a miña Elvira. Lástima de danos colaterais. Acordo a vostede, dona Hortensia, porque me disseron que vostede é a que máis sabe de levarse mal con toda a xente de lamento. E non te informaron mal, criatura. A ver, que podo facer por ti? Ben, o caso é que dona Elvira me botou da casa a ver. Entón, Puscasilino me dixeron que fora a onda Carmucha, que é a súa pior inimiga. Entón eu fun a casa de Carmucha con caixa de pastelitos e ela me botou da casa a patadas. É que o que non entendes. Elvira botoute a berros e Carmucha a patadas para non ser menos. Pero que eu non fixe nada malo para que eles me traten así. Pero que tío so peón. Na guerra entre dúas lerchas de campeonato. Entón o que eu tiño son dúas inimigas, non é? Pero sí, vamos a ver, a cousa é que ter dúas inimigas tampouco é malo, porque a xente mírate con respeto. Parece que ten algo de razón. Sí. Claro que ter dúas inimigas como estas tamén pode ser moi perigoso, porque como se alíen, fulminante. Xa, entón que é o que teño que facer? Telo complicado, criatura, telo moi complicado. Só se me ocorre unha solución, pero tamén pode ser moi perigosa. Vostede dígame, total, non tiño nada que perder. Anda carallo, a ben quen contaba con cababa de caracol e vese máis poder curativo que a penicilina. Se levanta a cabeza de instinto. Vai abrir, né? Non podo, é que estou xogando. Eu estou vendo a teletenda e tua nai está calculando a seguinte xogada e non a cabres, así que veña, arranca. Oh, sempre é igual, Asa. Sopa de caracol. Entra en Xivana. Que fago? Boto a paus. Non. Faina pasar. E vos fora. Necesito quedar a soas con ela. Ramona fai unha incursión suicida en terreo inimigo. Xogada arriscada, carallo. Se tes algo que dicir, fala. Oi, ben. As cartas boca arriba, Elvira. Eu son a túa inimiga. Pero tamén son inimiga da túa inimiga. A túa archi-inimiga, non é? Polo tanto, eu propoño facerche un trato que ti máis eu volvamos ser amigas para poder loitar xuntas contra a nosa inimiga en común, a nosa archi-inimiga Carmucha. Que che parece? Pero que tan listo te volveches, miña ruliña. Ven aos meus brazos, corazón. Ai, que listinho. Sabedes cando no xadrez o peón se coroa e se converte en raíña? Non? Eu tampouco, que non teño nin puñetera idea de xadrez, pero dis que ás veces pasa,
Ai, Ramona, que tan lista és. Vistes? Vistes como aprendeu a moverse polo proceloso e complexo mundo das relacións sociais en Lameiro? Unha criatura extraordinaria. Kevin, xornalista. Ben, entón, que é o que vos gusta comer? Bueno, hoxe cadrou sopa, vai, por Dios, pero normalmente, mira, de primeiro callos, depois churrasco, de segundo, e así para templar por riba unha carne asada desta así que fai tua nai da boa. E depois de postre, flan, natillas e tarta helada. Todo así, pouca cousa, san e saudable. Todo bo pouco colesterol. Vale, depois xa completo aquí. E ti, mamá, que é o que che gusta? Pero por que o queres saber, ó? E que estou facendo un traballo un pouco lixo, unha entrevista de que é o que lle gusta a xente comer en Lameiro. Xa está o meu Kevin facendo o ridículo. Pero mal que me ten a min, a papá, para abrir os ollos, senón... Espera a ver, Kevin, non podes facer unha reportaxe sobre esa parvada. A quen lle interesa o que come a xente? A ninguén. Vale, pois veña, vou facer outra. Vou facer unha reportaxe de como durma a xente en Lameiro. Moi ben, moito mellor, sí, señor. Outra parvada, Kevin. Moncho, non te metas, deixa o rapaz, cada vez que te metes nas súas cousas, acaba todo fatal. Mantente a mar. Mira, déixame en paz. Entonces, eu fago para que lle vaya ben na vida, para axudalo. A ver, ti queres ser xornalista de verdade, Eu? Sí. Non, eu só quero facer esta reportaxe. Ves como quere, mira. Os xornalistas de verdade derrocan os gobernos, enfrontanse ao poder establecido, sacan os trapos sucios e loitan pola verdade. Como a Ana Rosa Quintana. Ou Jorge Javier Vázquez. Sí. Guai, pois veña, vou facer iso que me dicides, Ella, apunta aí. É a vantaxe que ten ter un fillo parvo e sen personalidade. Que logo che fai caso e cambia de opinión. Non hai problema. Pero que é isto? Estos callos non pasarían unha inspección de sanidade. Isto é un escándalo. Isto vai interesar aos meus lectores. Pero que dixo? O que lle vai interesar é que che vou pegar un rebolazo que che vou virar a cara do cara. Claro, isto é o normal. Tentando calar a prensa, pero a mí non me vai facer calar. Pero que calar? Os callos non teñen mal ningún home. Ya, pois, se non teñen mal ningún puscas, por que non nos probas ti? Serías capaz de probar os teus propios callos? Pois claro, sin problema ningún. A ver... Ahora non, que teño estómago algo revolto, pero... Xa. Puscas négase a probar os seus propios callos. Interesante, isto é un titular estupendo. Kevin, estabas empezando a lanzar algo de máis. Estate quieto, Kevin José, deixo xa. Non, iso que eles queren facerme calar, pero non o van conseguir. E ti, Lino, que estás facendo agora? Ti non sabes que é ilegal ler a correspondencia allea? Eu non leo. Xa, e iso que estás facendo que é? Pero, bueno, como te atreves a acusarme? Pero como vou facer eu unha cousa así? Si tamén, por certo, Moncho, tens que pagar o recibo de luz que che van cortar. Aquí está a prova! Sí, xa verás. Pero vamos a ver, me deixame en paz. A ti que che importa? Ademais, é un servicio que lle fago a comunidade, entendes? E que che importa a ti os meus callos? Pois que lis? Kevin José, mellor marchamos para casa, vale? Pero se estou facendo o que ti me dixeches. Bueno, pois logo dixencho mal. Bueno, que cousas ten o chaval? Vamos para casa. Os teus verdadeiros inimigos non son Lino e Puscas, Non. E logo, quen son os meus enemigos? Mira, un xornalista de vocación, un verdadeiro xornalista vai contra os que teñen o poder, contra os que mandan, os das corporacións, os que teñen as grandes fortunas. Eses son os teus verdadeiros inimigos, oíches? Eu pensei que eso de ser xornalista de investigación se lle ia pasar. Un día topar poderosos, grandes corporacións en Lameiro. Tan equivocado estaba. Viches o que publicou o teu fillo Kevin no xornal do instituto? Unha foto do meu galpón onde teño metidos os ecuatorianos. Que me está contando? Sí, chámalle denuncia social. Será imbécil. Pero se crese unha cama por cada un, que quere? Seguridade social. Moito vicio, don Anselmo, moito vicio. Ese zumbado como colla diante máis enterar. Que? Eu fixen o que me dixéstedes. Don Anselmo é o máis parecido que hai unha grande corporación. A ver, Kevin José, tampouco tens que contar todas as verdades, Ai, non. Pero se ti me dixeche que sí.
A ver, podes contar case todas as verdades, pero non todas, amigo. A ver, un xornalista tamén defende os seus intereses. E nesta familia temos moitos intereses en suministros Anselmo, Non podes ir contra ele. E que fago? Vai contra o Chino Yu. Vai. Non lle fagas caso ao teu pai. A xente que quere estar ao tanto da vida dos demais, o cotilleo. Estás seguro? Segurísima. Xente que quere estar entretenida, programas de evasión. Mira Jorge Javier. Vale, pois veña, vou facer iso. Vou deixar o xornalismo de investigación. Vou me dedicar á prensa amarela, ao cotilleo, ao lercherío. E con eso debería rematar o problema, non? Error. A cousa foi a peor. Moito peor. Pasa, diante niña, non, pasa por aí, veña. Pasa. Estás en contra da liberdade de prensa. Somos o quinto poder. Poder vou chupar, dar eu a ti o poder. Que fixo? Publicou no xornal da escola unha foto de Carmucha mexando na horta. É que non podía resistirme a unha exclusiva, así, mamá. Lameiro ao natural, Mira, a media página, Foi un éxito de ventas. Sacáchela co cu ao aire. Bueno, mamá, non podía resistirme a unha exclusiva así. Sacáchela mexendo, animal. Eu sei, pero que? Fixen o que te me dixeches, que me dedicaron ao lercherío. Agora xa non me toco o poder. Bueno, fillo, a ver, por favor, mira. O que tens que facer é falar de novas de interese humano. Deixa o poder e os grandes temas, deixa estar eso, anda. E o lercherío tamén, deixo. Claro, ti tens que falar do día a día da xente, das súas inquedanzas, do que lle rompa a cabeza. Alá, desta xa non pode dar máis problemas. Nin se vai meter con don Anselmo, nin cos meus amigos, nin vai a sacar a ninguén mexando. Asunto amañado. Ti crees que convencimos? Sí, seguro que sí. Xa verá, non vai haber problema ningún, non te preocupes. Mira, Kevin dedicándose ás historias humanas, á xente normal. Xa verás, como non ten problema ningún, non temos por que preocuparnos. Mais lle vale. Sí, xa verás. Agora non se vai meter con ninguén, non vai ser un problema para ninguén. É para nós menos. Ti tranquila. Iso espero, Sabe lo que me apetecía agora? Venga aquí que te vou a ensinar. Ai. Escoitaches o ruido? Ha de ser a nosa paixón, a nosa bilirrubina. No, pois, espera. Escoitei algo, Que va, muller, que va. Veña, vamos ao que estábamos, O ruido era Kevin metido no armario. Non o perdades. Reportaxe a media páxina. Así fan o amor os meus pais. O mundo é un sitio un pouco mellor. Porque as cousas van mal, pero eles fan o amor igual. Son cousas que te fan reconciliarte coa vida. É con foto e todo, Non será que... Dios. Menos mal que isto non o lee ninguén. Mira. Cucu. Oncho, teñe que decir unha gran verdade, Cuidado, dentro do corazón. Moncho, tes un cu precioso. Dende logo unha historia cun gran, como diría eu, trasfondo humano. Reportaxe tivo tanto éxito que tiveron que sacar unha edición extra de 1000 exemplares. Ata na choupana mercaron todos os periódicos. Verdade que sí. A ver se me podes asinar aquí a fotografía. Moncho, lévalle que me asine tamén Elvira, que quero poñer no local para darlle algo de categoría. E agora que? Que me esperaba, amigos? Non podo ir a de puscas nin sair á rúa nunha boa temporada. Kevin leva 2 ou 3 días sen vir pola casa. Pero deixa que volva, deixa. Vai saber o que é bo, carallo. Sí. Vai ver que ser xornalista é unha profesión moi perigosa.